noviña, non che diu que te ríes de min. Con 16 anos. 19 anos, porque pensei que se acababan os anos e que me quedaba solteira. Nada, é un solteiro. Sí, tuveron traballo hasta morrer na aldea. Agricultura tamén, facía de todo na agricultura, traballaba na casa e traballaba fora no campo, facía de todo. Pois aprendín a coser en Villanova e despois marcheime de 17 anos a París. Non, porque eu tiña unha irmá que era modista, que estaba ali, que eu tamén aprendín algo a modista, pero non quixen traballar de modista, quixen ir servir. Sempre me gustou, ainda me sigue agora de velha, ainda me dá gusto ver o ganado. Bueno, a escuela sí, pero era un pueblo rural, tiñamos escuela, tiñamos que ir a 2 kilómetros. Aunque nevar eran unhas tocas de madeira. Sí, non moito, pero de momento hasta dividir estuve na escuela. Despois sí que estuve que agarrarme a traballar, que eso, pero non había outros sitios para traballar, pero facían nas escuela, nas casas, enseñaban tanto, eso. Igualdade non, nunca houve ni nada. Dicen que a igualdade, se non está, tanto o marido como o home como a muller poden traballar igual, facer de comer, facer as camas, igual. A igualdade, agora. Sí, hai máis igualdade que antes, máis igualdade, pero aún falta, aún falta. Bueno, casi, porque as mulleres desempeñan moitos cargos que daquela non desempeñaban. Eu non. Hombre, a muller sempre fomos un pouco máis atrás dos homes, pero bueno, eu non tuve fillos. Nada, non estaba nada. Que consellos lle... Salín deume así, salín muller, pois tiña que defender a vida e tirar para diante. Que consello lle daría? Pois que estudiara e que se preparara e que fora buena persona, era o primeiro consello que lle daba. E que mirase se metía nun traballo bom. Non sei, en primeiro lugar, que estudie, que saque o que máis poda, que teña un futuro na súa vida, porque cando somos novos temos moito aire na cabeza, pero logo hai que polo mal e dicimos, mira, se eu estudiar, que eu conozo moitos que lles pasou. Eu que lle podo dicir, tíamos problemas, pero tíamos que resolver entre o marido e a muller. Bueno, o problema era que tiñamos que traballar e tirar para diante, non había medios para estudiar como agora. Era isso. Algúnas sí, pero non sabemos se era culpa nosa, se era culpa do marido. Eso, home. Home máis as mulleres porque aprendesen, para que estudiasen, e todo eso, que estaban máis na casa. Eso. Pois de carpinteiro, de albañil, e eso non podíamos facer. Despois traballar na terra, con o tractor, andar co tractor, si, andar co ganado, facendo arando, si, eso podíamos facer perfectamente. Cree que a vida das mulleres cambiou? Si, moito.
Cree que os homes e as mulleres deberían ter a oportunidade de exercer os mesmos empregos? Podía ser, pero agora non queren. Queren mellor. Un traballo moi fuerte, así, de hombre. Por exemplo, e coller castañas, as mulleres non subíamos os castañeiros a apañalas, pero subir Pois en todos, incluso nos dos homes, menos cavar. Cavar non. Cavar no monte, que se cavaba daquilo. Pero despois, había as que tiñan que arar, había as que marchaban os maridos para fora. Tiñan que labrar elas a propiedade, cuidar os fillos. Había de todo.